El que xunto con outro trouxo restos do apóstolo Santiago dende Palestina ata o confín do mundo, onde se pon o sol. Benvidos a Padrón, a terra onde xaz Santiago, o fillo do trono e irmán de San Xoán. A epopeia da Traslatio comeza. Amigos, unha das grandes prazas de aqueste Padrón está dedicado a él, un dos grandes poetas, trovadores da nosa lírica medieval, aló polo século XIV, Macías, o namorado dicía verbas tan finas como cativo, cativo de miña tristura, xa todos prenden espanto, me preguntan que ventura foi a que me atormenta tanto, e eu vos digo, amigo, que non há no mundo maior folía que aquesta que me vina a min. Folía. Tamén teño eu folía pelo señor Santiago. Santiago, fillo do trono, coñeceu a Cristo, foi un dos seus discípulos. Curioso que o señor Santiago, ao igual que Cristo, tamén tivera 12 seguidores. 5 deles hebreus, xudeus, e os 7 restantes daquesta parte do mundo onde se pon o sol na costa do fin do mundo. Pero, meus amigos, vinde comigo, vinde. Amigos, Galicia é unha nai e é unha señora. E ante esta estatua que non só homenaxea a Rosalía, senón que a todo o matriarcado daquesta parte do mundo, teño que confesarvos que ela tamén era unha muller. Os celtas galaicos non tiñan reises, senón raíñas. E ela chamábase Lupa. Con ela tivemos que bregar, con ela tivemos que entablar a negociación para poder atopar un lugar digno onde sepultar os restos do noso señor Santiago. Naquesta ribeira de Padrón, aquí arribou a nave que nos trouxo a min, quen vos aquí vos declama, Atanasio xunto con Teodoro e os restos do noso señor. A Arquis Marmoriquis, a súa tumba, tomou terra nesta parte do mundo. Seguindo a narratio do Códice dos Códices, o Códice Calixtino, lanzamos unha corda que xundiu a nosa nave coa terra. Atámola nunha pedra. Permítanme, vosas mercedes, que vos diga que aquela pedra era unha pedra dos xentís, unha ara adicada ao deus Neptuno dos xentís. Esa mesma pedra que se garda naquesta vila Petroni, no altar maior da igrexa do meu señor Santiago daquesta vila de Padrón. Aquí comeza a epopea dita Traslatio. Pero, por favor, vinde conmigo. Amigos, naquesta vila de Padrón hai que subir.
até as pedras onde día traditio que o meu señor Santiago predicaba aos galaicos a nova fe. Deben saber as miñas mercedes que antes de que quen aquí vos declama naqueste paseo guiado, Atanasio, antes de que eu, xunto con Teodoro, arribáramos cos restos do meu señor Santiago, Santiago xa estivera aquí en vida predicando a nova fe. Deben saber, meus señores, que despois da crucificación de Cristo Nostro Señor, Santiago tería exportado a nova fe por todo o mundo, igual que o resto dos apóstolos. Santiago tería estado naqueste confín último do mundo coñecido. E nas xentes que Santiago predicaba dende as pedras hoxe coñecidas co nome de Santiaguiño do Monte. O traxecto que leva a esas pedras para min tanto amadas comeza aquí. Unha vez cruzado o Sar, unha vez traspasada a igrexa de Santiago da Vila de Padrón, atopámonos con aquesta fonte que bendía as augas. Estas augas proceden das entrañas desta montaña sacra no alto Santiaguiño do Monte, onde o meu mestre predicaba. Como si for un vía crucis, como si for un camiño espiritual, aprestámonos a seguir os pasos que sigueu Santiago cando predicaba en terras da Hispania. Hoxe aqueste monte cristianizado, baixo o advocatio de Nosa Señora do Carmen, segue guardando a memoria dos pasos de Santiago. Día traditio que Santiago tería estado por aquí, e aquí falaría os galaicos. Pero veñan comigo, veñan comigo. Coa nosa ascensión a Santiaguiño do Monte atopamos un campo por min ben amado. Aínda hoxe as xentes daquesta vila coñecen a este sitio como o Campo da Barca. Permítanme que vos diga unha cousa, miñas fremosas poncelas e meus señores. No meu tempo, o río Sar, para min tan amado, non pasaba polos mesmos lugares por onde pasa. Hoxe, o Sar fai unha especie de codo para min extraño. No meu tempo, o Sar cruzaba por aquestas ribeiras. E aquí é o sitio onde día traditio que arribados fomos cos restos do meu señor Santiago. Aquí foi onde se atou a nave naquela pedra que aínda hoxe se conserva na igrexa de Santiago daquesta vila de Padrón. Día traditio que aquí quen vos declama, Atanasio, xunto con Teodoro, o depositar os restos do meu señor sobre aquela pedra, aquesta fundeuse como se de un queixo se tratara, quedando unha forma antropomórfica. Hubo un tempo en que non había peregrino que ao pasar por Padrón, na súa romería Santiago non parara para tocar a pedra que fora unha vez o leito do meu señor Santiago. Hoxe esa pedra está baixo toneladas de pedra, pero a memoria, claro que segue aquí, neste Campo da Barca. E agora seguídeme.
Amigos, subimos hacia Santiaguiño do Monte, unha especie de camiño de redención, deixando atrás a Ribeira do Sar, onde está a igrexa do meu señor Santiago, co grande Pedrón no seu interior. O Pedrón, por certo, Pedrón que di que os habitantes do foro iriense adican a Neptuno, o protector dos xentís das augas do mar, pois non en van aqueste porto chamado Iria Flavia era un porto importante no tráfico que existía naqueles meus tempos xa idos. Vos, que seguides camiñando ás pedras, a Santiaguiño do Monte, onde o meu señor predicou os galaicos, convén que sepades algunhas cousas. Santiago, nostro señor, ao igual que Cristo tivo 12 discípulos, eu, quen aquí vos declama, Atanasio, xunto con Teodoro, somos 2 dos 12. 5 dos 12 somos hebreus. Atanasio, Teodoro, Xosías, Fileto, Hermóxenes. E os 7 restantes, hispanos. Convén saber aquesta narración para entender o segredo que se esconde nestas pedras para min tan amadas. Continuemos, por favor. Amigos, fagamos un alt naqueste camiño. Meu señor Santiago predicaba neste lugar os galaicos. Santiago era coñecido como o fillo do trono. Tiña un grande poder de persuasión. A chama sacra do Espírito Santo pousárase sobre a testa do meu señor logo da crucifixión de Cristo. Santiago, como decíamos, estivo neste último confín do orbe. Santiago tivo momentos de tristura e momentos de dificultade. Cando subimos unha empinada costa, cando vemos unha moi pronunciada escaleira. Sempre debemos lembrar as verbas do señor Santiago. Pero incluso Santiago necesitou axuda. E Nosa Señora Santa María apareceuselle dúas veces, dúas ocasións, na súa prédica en España. A primeira aló, no confín do mundo, un lugar coñecido co nome de Muxía. Nosa Señora Santa María apareceuselle a Santiago, subida nunha nave pequeniña. Ao reventar esa nao na costa, parteuse a embarcación en 2 pedazos. O velamen pasou a ser o Cristo coñecido como dos Cadrís. A pedra de Avalar. Nosa Señora apareceráselle noutra ocasión a Santiago en Caesar Augusta, cidade hoxe coñecida co nome de Zaragoza.
Cidade ben querida para min, non en van. Eu, Atanasio, serei o seu bispo. En Zaragoza Nosa Señora preséntaselle a Santiago encima dunha pedra, unha columna, un pilar. Logo Santiago continuou a súa prédica. O remate é triste, pero aviso de que novos tempos son chegados. Santiago finalmente sería decapitado na nosa terra. Tempos de Herodes. Agripa, un dos últimos reises de Israel. Seguindo a narración que seguindo estamos, quen aquí vos declama Atanasio xunto con Teodoro, traeremos os seus restos ate este confín. Lugar vizoso, pero tivemos tamén moitas dificultades, como unha empinada costa que hai que subir, como dicía o meu señor Santiago, pero con paso lento, sí, pero firme, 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 como era a verba do fillo do trono. Firme. Acudide, amigos, porque xa estamos prontos. Estamos próximos. O remate do noso Vía Crucis, daquesta visita guiada, daquesta epopeia, que non é máis que a epopeia da traslatio narrada polo Códice Calixtino. Eu e máis Teodoro trouxemos os restos do noso señor dende Haifa ata aqueste porto de Iria Flavia nas ribeiras do Sar. Cruzamos Chipre, Malta, cruzamos océanos. No mar de Vigo, no lugar dito Bouzas, vimos grande algarabía, festa. Había boda, a boda do dos fillos da raíña Lupa. Deben saber que naquel tempo facíanse grandes xustas cabaleirescas. Un daqueles cabaleiros, a sazón, o fillo da Lupa, ca súa armadura e co seu peso, caeu sob o mar, afundíndose sin remisión. Nese intre pasábamos nós, cos restos do meu señor Santiago, facer o signo da cruz. O cabaleiro tornou á superficie, co seu corpo cheo de vieiras. A vieira non só é signo de Venus, meus señores, senón que é o símbolo da nosa peregrinación a Santiago. Aquel que leva vieira non é un romeiro a Roma, non é un palmeiro a Xerusalén, é un peregrino a Santiago. Antes de deixar o noso apóstolo na cidade de Compostela, tivemos que negociar con Lupa, nai, regina et domina de aqueste lugar. Respostounos non hai problema para que podades encontrar digna sepultura ao voso señor, pero debedes pedir permisión ao régulo que mora no fin do mundo. E así foi. Eu xunto con Teodoro fomos o fin do mundo onde se acosta o sol todas as tardes noites a pedir permisión. O régulo respostounos que, de acordo, sepultade o voso señor na miña terra, pero cando tornábamos, como Faraón a Moisés enviou o seu exército para darnos morte. Cando cruzábamos o río Tamara en Ponte Maceiras, de novo o signo da cruz.
achegarse as augas do Tambre e retroceder o exército do Régulo, que viña co propósito de darnos morte. A raíña Lupa, ao ver tamaño e asaz milagre, respostounos que o noso Deus era en verdade o Deus verdadeiro, e deunos permisión para sepultar a Santiago. Necesitaredes pedra, dixo. Ide por ela ao meu monte sacro, o meu ilicino, o Mons Sacer. Ali hai pedra e tedes 2 bois mesmo, que son mansos como 2 gatiños. E así foi. Pero aínda a raíña Lupa agardaba unha nova proba para nós. En todo caso, Santiago, meu señor, é aquel que logra a conversión da raíña Lupa e por ende de toda o que hoxe chamamos cristiandade europea. Eso é o que aquí se representa nesta igrexa de Santiaguiño do Monte, a conversión da raíña Lupa. E, amigos, aínda restaba a derradeira proba que preparada nos tiña a raíña Lupa. Cando ao pico sacro fomos chegados, atopamos aqueles 2 bois que non eran mansos como gatiños, senón que se trataban de 2 bestas indómitas ao facer de novo o signo da cruz. Aqueles demos rompéronse en 1000 pedazos. Entón, sí, cando os bois foron amansados e xunguidos foron ao carro, puidemos rematar a nosa viaxe. Nese intre solemne a raíña Lupa exclamou ao mundo o voso Deus. É Deus. E con aquel carro tirado por esos 2 bois, poidemos levar os restos do noso Señor Santiago aonde xace hoxe para e por sempre, no monte de Libredón, onde hoxe se atopa a cripta da Catedral de Santiago en Compostela. Convén lembrar estos feitos e acontecimentos que narra o Códice Calixtino. Convén lembrar para sempre as xentes do mundo enteiro que toda a epopeia do Xacobeo comeza, polo tanto, nesta ribeira de Iria Flavia, en aqueste padrón, naquestas pedras, un altar dos vellos druidas cristianizado ca cruz da nova fe, estas pedras onde declamaba Santiago os xentís. Lembrades sempre estas novas e levadeas ao mundo enteiro. Foron as verbas do meu señor Santiago. E así foi, e así se fixo polos seus 7 restantes discípulos, tamén coñecidos co nome dos 7 varóns apostólicos. Trocado, Teaki, que dorme en Celanova, Eufrasio, que dorme no Val do Mao, tan preto de Samos, Indalecio de San Xoán de la Peña, de Sifonte, Segundo de Ávila. Todos eles, xunto con Teodoro e Atanasio,
levaremos a nova do meu señor Santiago, que en Santiago de Compostela xace.